María, volven a sair os bolechas. Os bolechas, as miñas primeiras letras galegas, dous escritores máis. Que vamos facendo colección. Ademais, temos que decir que neste ano están de están os bolechas, os están bolechas de aniversario. Aniversario de 20 anos. Sí, estes autores que xa teñen un pouco máis. Xa teñen máis anos. Pois pues, a ver, contanos quen son. Lois Pereiro. A de Monforte. Que creo que aí podes falar ti máis, posto que era de Monforte. Sí. E Florentino López Cuevillas. Entón, os bolechas o que fan, e sempre comezan, aparece un dos bolechas que di, voume disfrazar, pois, da personaxe en cuestión, neste caso, o poeta da colza. Efectivamente, pois, disfrázase como Lois Pereiro, e logo van escollendo, van reproducindo, digamos, textos de Lois Pereiro, non? E despois, ao final de todo, trae unha pequena, bueno, neste caso, fala de como é Galicia, o texto que nos trae. E ao final de todo, pois ven unha pequena biografía, non? Así básica, para que os rapaces saiban un pouco quenes eran. Quen era esa figura. E a obra, pois, os libros máis coñecidos, digamos. Uh-huh. E Florentino López Cuevillas, que neste caso el naceu en Ourense, pois tamén nos fala de como naceu a cidade de Ourense, que naceu pois arredor desas termas, non? Uh-huh. Que pouco a pouco, primeiro era nada unha terma, que iban os veciños así, pouco a pouco empezaron a aparecer casas, empezaron a aparecer os teles, hostais, casas de xantar. Bueno, pois vai nos contando un pouco esa historia e ao final tamén esa pequena parte, porque, por exemplo, López Cuevillas naceu en Ourense e ele estudou farmacia aquí en Santiago, pero non traballou de farmacéutico. Sino que dedicouse ás letras. E ao final ele traballou de funcionario, pero dedicouse ás letras galegas. Bueno, pois, outros dous exemplares para a colección, ademais con un formato sempre moi fácil de levar, de ler e de ver. Así que, e ademais, a familia dos bolechas. A familia dos bolechas veñen aí. Pois xa saben, non perdan estos dous exemplares que acaban de sair para facer a colección. E xa saben que están de aniversario, 20 anos, que son moitos.